A Deputación da Coruña ponse mans á obra e traballa xa na busca de medidas efectivas que palíen na medida do posible a situación de dificultade pola que atravesan actualmente numerosas empresas da provincia, dos sectores do agro, o mar e o transporte, dos máis castigados actualmente pola crise. Despois de manter unha xuntanza con representantes de unións agrarias, da Federación Provincial de Confrarías e tamén con dúas federacións de transportes, o presidente provincial, Valentín González Formoso, anunciaba a creación de xeito inmediato dunha liña de axudas para estes tres sectores, inicialmente dotada con 5 millóns de euros, pero que podería chegar aos 10. Poñer en marcha unha liña de axudas que quixemos explicarlles previamente, obter a súa aprobación previa, que evidentemente non resolve para nada a súa situación, pero sí que pretende aportar un grado de area, un pouco de luz, de forma inmediata, en forma de convocatoria de axudas, que terá un importe inicial de 5 millóns, pero chegará hasta os 10 millóns de euros, e que vai ir destinada á compra de combustibles, a financiar a estes tres sectores estratégicos a compra de combustibles a prezos moito máis razoables que está ofertando o sector. Segundo anunciou o propio González Formoso, estas axudas faríanse efectivas nun prazo de entre 7 e 24 horas despois de realizada a solicitude. A clave destas axudas é que serán prepagables, serán pagables nun tempo récord entre 7 horas e 24 horas despois de feita a solicitude, porque cando teñen a necesidade é agora xa, nestes días, e non dentro de 8 meses nin dun ano, e, polo tanto, ese vai a ser a cuestión. Esperemos que chegará a preto de 4.000 profesionais dos tres sectores na provincia da Coruña. Aínda así, dende o sector do transporte sinalan que estas axudas son aínda insuficientes para levantar o paro que mantén a día de hoxe o sector. O goberno que se implique e que poña un precio do gasoil para poder traballar eles, nós e todo o transporte, porque senón creemos que isto vai a unha situación moi larga e que cada día se están a situación complicando máis no que decía antes, nas fábricas, na madeira, nos sectores da alimentación, nas fábricas de leite, nas granxas, entendemos que é un problema dramático, porque os compañeros nosos, aunque queiran traballar, ahora xa non queren traballar, quer dizer, porque sales con un camión, cortanche 5 rodas, cortanche as lonas e tal, metémonos nunhas pérdidas, vendo como está o gasoil, cada vez máis terribles. Entón, estamos nunha situación que, querendo traballar, non salimos a traballar pola situación dos piquetes. Por esta razón, dende a institución provincial fan tamén unha chamada a outras administracións para que tomen nota e leven a cabo iniciativas semellantes para paliar o incremento do prezo dos combustibles para estes tres sectores tan importantes para a nosa economía, como é o caso dos transportes, o mar e o agro.